4 días de festa sen descanso, nin para as 19 asociacións que lle dan vida, nin para os miles de persoas que gozaron do Ardelucus. A cidade que cada mes de xuño retrocede dende hai máis de 2 décadas as súas orixes romanas, rexistrou un aumento de visitantes cada vez máis implicados coa recreación histórica. As tropas romanas e tribos castrexas desfilando polas rúas forman parte do espectáculo que dá vida á cidade na que locen 3 patrimonios da humanidade, a muralla, o camiño primitivo e a catedral. En cada praza, rúa e recuncho da cidade a diversión estivo asegurada. No campamento fortificado da Cors Terceira Lucensium, un dos símbolos indiscutibles do Ardelucus, no Macellum, o tradicional mercado romano sito tamén na Praza Maior, ou na Castra, onde o público puido participar en numerosas actividades. O circo segue a ser o espectáculo máis concorrido de maior éxito do Ardelucus, o que a Deputación contribuiu con 50.000 euros. As loitas dos gladiadores e as exhibicións sobre area acaparan toda a atención. Baixo a choiva que non cesou durante a camiñada, centos de colexiales participaron noutro desfile de gran arraigo entre os lucenses, o Escolarum, que reúne as familias de 19 centros de ensino da capital. A súa implicación foi recoñecida cunha insignia que a alcaldesa de Lugo, Paula Alvarellos, colocou este ano nos estandartes de cada un dos colexios. E como non, na última xornada da festa chega a firma da paz entre castrexos e romanos. Aínda que o broche de ouro opón a cerimonia do lume sagrado do Ardelucus, que as vestais protexerán ata o vindeiro ano.